Os botóns de pé teñen a superficie vista compacta, sen buratos, e un engadido na parte inferior para coselo ao tecido. Para coser o botón, posicionamos a agulla onde o queiramos coser. Introducimos o pé do botón na agulla e tiramos dela deixando que o fío atravese o burato. A continuación, fixémolo ao tecido cunha puntada non máis longa do ancho do pé do botón. Facémolo agora máis a modo. Pasamos a agulla a través do burato do pé e fixámolo ao tecido cunha puntada pequena, do ancho do pé do botón. Vedes? Repetímolo un par de veces máis. E rematamos o botón. Pasando a agulla por dentro do fío. Comprobamos que queda ben asegurado e aquí está o noso botón de pé.